E agora saudamos o concelleiro responsable de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural no Concello de Pontevedra, Iván Puentes. Señor Puentes, que tal? Moi bo día. Moi bo día. Hoxe falamos dos traballos de renaturalización do Río dos Gafos e do seu paso por General Rubín e Rosalía de Castro, que, señor Puentes, xa comenzaron con as catas técnicas, non? Sí, efectivamente, eses traballos necesarios, aínda que menos vistosos ao mellor, xa comenzaron, non? Consistentes fundamentalmente na realización das catas sobre o terreo para analizar xa polo miúdo a situación na que está esa zona e particularmente o entronque entre a Rúa da Tablada e a Rúa Rosalía de Castro, onde hoxe hai unha ponte de formigón que tapa bastante o río, que afea notablemente o entorno e que será demolida dentro deste proxecto para ser sustituída por unha ponte metálica moito máis fina, estéticamente moito máis agradable e sobre todo que permite descubrir, ver máis o río e tamén mellorar ese entorno das vivendas que temos neste entronque entre estas dúas rúas, non? Esas catas xa finalizaron esa zona, determinaron a profundidade a que teñen que ir os cimentos da nova ponte para que sexa segura, para que sexa estable e agora, bueno, pues estáse tamén vendo con Augas de Galicia a solución que se lle vai dar a unha conducción de alcantarillado que temos por a zona, que ten que atravesar o río, que se barallaron diversas opcións. Ao final, a solución máis ecolóxica que Augas de Galicia entende que mellora, que nós tamén entendemos que mellor é facer un topo, que é unha canalización subterránea por debaixo do cauce do río para cruzar ese tubo de alcantarillado e, por tanto, garantir que non se produce ningún tipo de vertido, que non se produce ningún tipo de perda dese alcantarillado cara ao cauce do río dos Gafos, non? Con iso, xunto con uns axustes que hubo que facer no proxecto, unha vez que, bueno, pues que se foi ali a replantear sobre o terreo coa empresa concesionaria, axustes que teñen que ver cos muros de contención do terreo en terrazas, en bancais, que vai chegar hasta o río, poderá empezar xa. Hai unha cuestión tamén nese, bueno, que dificultaba o inicio dos traballos, que é un antigo tanque de combustible que satisface a unha das comunidades que abastece a unha das comunidades de veciños da Rúa da Tablada, un tanque que ten un expediente no Concello desde hai xa moito tempo, que foi resolto no pasado e que ten que ser retirado porque está en terreos públicos. Pero obviamente estando na época na que estamos e estando coas temperaturas nas que estamos e non imos obrigar a comunidade de propietarios a retirar o tanque nestes momentos, a quedarse en calefacción ademais neste período, e como a obra ten un período de execución duns cuantos meses, procederemos de acordo coa comunidade de veciños á reubicación dese tanque máis de cara ao final da obra, porque se pode executar todos o resto dos traballos, salvo nesa parcela en concreto, e xa nos meses de máis cara ao final da primavera, nos meses nos que haxa xa máis calor, poder facer esa reubicación sin unha afección considerable como a que teríamos neste momento para os veciños e veciñas da zona. Recordamos, señor Puentes, que isto é un ambicioso proxecto, como acaba de decir vostede, e que o obxectivo é liberar, non, todo ese treito do Río dos Gafos que discurre polo barrio de Campolongo. Sí, efectivamente, este treito do Río dos Gafos entre a Rúa General Rubín e a Rúa Rosalía de Castro é o que está probablemente máis degradado no entorno da cidade, e ademais o único que non ten paseo peonil, paseo lonxitudinal a cada unha das bandas do río, e aí se un ven por Campolongo e logo quere continuar cara a desembocadura do río nas Corvaceiras, ten que sair á Rúa da Tablada, ten que ir pola rúa, non pode ir pegado ao río, e por tanto, bueno, aquí conxúganse varias cuestións, non? Conxúgase recuperar o río, recuperar esa ribeira do río que agora está absolutamente abandonada, facela accesible, facer unha ribeira en pendente que permita chegar ata a auga, na marxe esquerda, na marxe que dá a Rúa da Tablada, gañar todo ese espacio verde que neste momento non se usa absolutamente para nada, gañalo como zona de ocio, como zona de estar e de lecer dos veciños e veciñas, e tamén construir ese paseo lonxitudinal que permita desde Campolongo continuar pola beira do río hasta a desembocadura, por tanto ter xa habilitado un paseo continuo desde
desde Tomeza ata a ría de Pontevedra en paralelo ao curso do Gafos. Unha enorme zona verde, converterlo nun enorme parque tamén equivalente a 12 campos de fútbol tipo o de Pasarón, señor Puentes. Eu neso insisto moito, porque a veces simplificamos, non? É dicir, descubrir o Gafos, destapar o Gafos, e parece que imos chegar ali cunha grúa, sacar a tapa e deixar o río simplemente aberto, non? Un río que está canalizado, e é todo o contrario, non? O que imos facer é, por suposto, sacar a tapa, pero imos esas paredes que son absolutamente verticais, canalizadas neste momento, non é un río, aquilo é un canal, convertilo nun río outra vez, é dicir, facer esas ribeiras suaves, esas ribeiras vexetais, verdes, que permitan chegar ata a auga, que permitan baixar, interactuar co río, pero sobre todo tamén entender que non só imos actuar no río e en toda a zona verde anexa ao río, porque o río ten que funcionar, e este espacio ten que funcionar como unha ampla zona verde na que o río é o elemento máis singular, pero é un elemento máis dos que temos aí. Por eso, cando falamos do proxecto de destapar os Gafos, estamos falando do río, pero estamos falando tamén de recuperar toda a zona verde do Parque de Campolongo, da Praza da Constitución, a zona da Igrexa, a zona que discurre entre a Igrexa de Campolongo e a Rúa Alcalde Evia, xa próximo a Ponte Boleira, toda a zona tamén de detrás do centro de menores ata a ponte, e parte tamén do Parque do Muiño, é dicir, intervir en toda esa zona verde que inclúe o Parque da Seta, e que inclúe incluso a zona verde de diante da Xunta de Galicia, porque forman parte do mesmo sistema. Por tanto, estamos falando de rehabilitar e de recuperar o río, pero estamos falando de dotar a Campolongo e de dotar en definitiva a Pontevedra e ao centro urbano de Pontevedra dun parque lineal en torno ao río dos Gafos, dunha zona verde que suma 82.000 metros cadrados, que son efectivamente 12-13 campos de fútbol de Pasarón, non? Pois deixamos aquí este ambicioso proxecto para liberar todo o treito do río dos Gafos que discurre polo barrio de Campolongo. Aproveitando que está vostede connosco e aficionado ao Pontevedra Club de Fútbol, que lle parece, señor Puentes, o cambio do adestrador do equipo? Pois eu, como aficionado do Pontevedra Club de Fútbol, evidentemente estou preocupado, non? Pola situación na que está o equipo neste momento. Eu creo que o clube e a cidade teñen capacidade para estar nunha situación cómoda nesta primeira federación. Deberíamos ter capacidade tamén para poder estar en condicións de competir nun hipotético ascenso á segunda división, e por tanto, bueno, eu todas as decisións que se tomen para intentar revertir a situación na que estamos creo que son acertadas, e por tanto, bueno, pues o relevo de adestrador coñece este novo adestrador ou non? Non, este non, bueno, coñezo de ler na prensa, pero non o coñezo personalmente, non? Pero creo que ao equipo facíalle falta un revulsivo. Evidentemente o último cambio de adestrador non funcionou, o equipo acumulou incluso peores resultados desde ese anterior cambio, e por tanto creo que todo o esforzo que se poda facer para que o equipo poda ir mellor é positivo para o clube, para os que somos granates e para os que nos sentimos do Pontevedra Clube de Fútbol, pero é positivo para a cidade tamén, non? Porque ao final ter un equipo ben situado significa tamén unha oportunidade de promoción da cidade como prácticamente ningunha outra, de atracción de visitantes vinculados a ese espectáculo tamén á cidade cada 15 días, e bueno, creo que o mellor que lle podería pasar a Pontevedra é que o Pontevedra Clube de Fútbol estivese nunha división aínda superior a que está neste momento, que tivésemos pasar un cheo todos os domingos, e que, bueno, pues que tamén aí atopásemos un motor para a cidade, sabendo que o Concello ten tamén responsabilidades importantes, non na xestión deportiva do clube, evidentemente, pero sí nese mantemento do estadio, que para a próxima tempada precisará un terreo de xogo en bastantes mellores condicións das que está neste momento, e aí teremos que colaborar co clube, e tamén unha mellora da iluminación do estadio. Pois, señor Puentes, concelleiro de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural no Concello de Pontevedra, grazas por estar connosco, bos días. Gracias a vos, moi bo día.